A Semana Santa de Paradela no Concello de Meis celebrarase do 29 de marzo ao 5 de abril. A veciñanza da parroquia traballa xa nas distintas escenificacións que, como de costume, porán en escena o Domingo de Ramos, Xoves e Venres Santo e Sábado e Domingo de Pascua. Nestas representacións participarán un cento de persoas, cunha das grandes novidades no papel de Xesús, que interpretará Gabriel Magariños. Xa participara de meniño, fixera de anxiño e de pobo. E as ganas sempre estuveron aí, e un dos motivos en sí por facelo é porque a difunta abuela materna sempre me dicía que lle gustaría ver. Nas distintas representacións participarán ao redor dun cento de persoas, levan ensaiando dende comezos de febreiro. Os ensaios están sendo fáciles. Creo ao mellor dome de grande, pero creo que o aprendín rápido, ora é poñerlle o sentimiento, que eso sí que costa un pouco máis. Os preparativos comezaron desta volta con algo de retraso por mor da crise sufrida no seo da organización, que a piques estiveron de supoñer este ano a cancelación dos actos. Creen que unha vez superadas as diferenzas, co apoio do Concello, sairán reforzados. Este tipo de crisis, entre comillas, que as ten habido sempre na Semana Santa e os anteriores, ao final o que fan é reforzarnos un pouco máis como equipo, reforzarnos un pouco máis como familia, porque ao fin e ao cabo somos unha familia, somos veciños, amigos, compañeiros, e no fondo pues, somos unha familia e ao final deste tipo de situacións salimos reforzados e ao final pues, o que se conseguiu este ano, que é sacar adiante, pues, é todo un éxito. De feito, a organización xa ten a vista posta na súa reestructuración unha vez superada a Semana Santa deste ano. Unha vez que pase Semana Santa, pues, teremos unha reunión pues, para ver no que se fallou, que seguramente se vaya a fallar en cousas este ano, no que se pode mellorar, o que hai que facer para mellorar, e bueno, eso é o adecuado, non? Dos erros tamén aprendemos. A Semana Santa de Paradela está declarada de interese turístico galego. Confían en que este ano o tempo acompañe logo de 2 anos de moita chuvia que mesmo obrigou a cancelar algún dos actos.